Biblioteca Humana do Camiño de Santiago. Unha serie de podcast para divulgar as historias xacobeas, promover as peregrinacións e fomentar a hospitalidade en Galicia. Capítulo 4. Jim Todd e o Camiño Inglés. Benvidas e benvidos a este cuarto capítulo da Biblioteca Humana do Camiño de Santiago. Nesta ocasión centrámonos no Camiño Inglés, que comeza ben na Coruña ou ben en Ferrol, pero que tamén se estende por Gran Bretaña, onde cada vez hai máis iniciativas para delimitar e acondicionar os roteiros de peregrinos. Hoxe, Aser Álvarez entrevista a Jim Todd, quen realizou o Camiño Inglés dende Reino Unido, chegando a Galicia por barco. Ola, grazas por esta oportunidade. O meu nome é Jim Todd, teño 66 anos e son un enxeñeiro de Pontes retirado. Adoitaba a deseñar e construir pontes. Veño de Escocia, pero vivo no Reino Unido, a medio camiño entre Manchester e Liverpool. Este é o terceiro ano que fago o camiño. Empecé a facer camiños cando me xubilei. Tiven problemas de saúde despois do COVID. Adoitaba a ser un ciclista moi entusiasta. Adoitaba a facer preto de 200 km ao día, pero deixei de poder facer iso. Ese era o meu plan. Cando me xubile, vou facer ciclismo por toda Europa. Cando non puiden facer, busquei unha alternativa e topei os camiños. Fixen o meu primeiro camiño hai 18 meses, en outubro de 2023. Decidín facelo o 1 de outubro, e para o 17 de outubro xa estaba en Vigo, esperando un tren para ir a Tui e empezar na versión costeira do camiño portugués. Ese día caían 100 mililitros de choiva, e choveu cada día no que fixen o camiño. Pero encantoume esa choiva no bosque e a partir de aí estiven enganchado. Fixen o camiño francés o ano pasado e tive unha chea de problemas menores de saúde, así que foi moi difícil. Despois camiñei dende Santiago ata Fisterra e camiñei unha parte do camiño dos Faros. Fixen 5 ou 6 días dese camiño e despois fun a casa e empecé a planear o meu próximo camiño. Debido aos problemas de saúde, non quixen comprometerme a facer algo tan grande como o Camiño do Norte ou o francés outra vez, así que empecé a buscar camiños en Inglaterra. Temos varios camiños no Reino Unido que están ligados ao Camiño de Santiago. Están recoñecidos de forma oficial, así que podes andalos e conseguir a túa Compostela. O que escollín foi un novo no condado de Durham, que está ao nordeste de Inglaterra, e foi preparado por Keith Taylor, que se esforzou moito en acondicionalo. O primeiro día cadrou nun día de Todos os Santos moi especial. Coñecín a Manuel Miras e a Michelle, a súa parella, que viñan do Camiño de Pola de Alande e do Camiño Inglés en Galicia. Despois, en 2 días, camiñei 30 kilómetros aproximadamente. O problema que temos en Inglaterra é a acomodación. Non temos nada como os albergues que tedes en España, así que a acomodación máis barata que podedes atopar é un hotel bed and breakfast que custará entre 70 e 80 libras por noite. Parte da razón pola que escollín este camiño foi polo acceso por tren, e tamén porque tiven a oportunidade de dormir nunha igrexa. Doeilles 20 libras como agradecemento e dormín nunha igrexa do século XVI. Completei o meu camiño en Inglaterra aos 40 kilómetros e collín un barco dende Fowey, deletreado F-O-W-E-Y, en Cornwall, cara a Coruña.
A miña nai ten 100 anos e o ano pasado tivo unha caída que a deixou no hospital e moi enferma. E houbo unha curta época na que non sabíamos se ia a vivir ou non. A familia da miña nai sempre lle interesou o mar, así que, cando estaba a coidar da miña nai, xurdiu a oportunidade de navegar nun veleiro de velas cadradas. Tiña 14 velas de 38 metros de alto e 6 de ancho, e navegou dende o Fogui ata a Coruña en 7 días. Despois, andei dende a Coruña ata Santiago e conseguín a miña Compostela. A viaxe en barco foi moi interesante e moi diferente. Tivemos un tempo perfecto e o vento sempre viña dende a dirección perfecta, e non houbo que cambiar as velas. Tivemos a viaxar entre 6 e 8 nós, que son entre 10 e 12 km por hora. E viaxamos 460 millas náuticas, que son uns 890 km en 4 días. A tripulación do barco era excelente. O capitán e o primeiro oficial tiñan moito coñecemento en navegación e puidemos aproveitar as mareas en Francia e tomar un atallo. Navegamos moi próximos á costa francesa, en augas moi peligrosas, pero a tripulación e o barco traballaron perfectamente. O malo de navegar é, se te podes imaginar como é estar 7 días atrapado nun albergue flotante cos mesmos 22 compañeiros. Podes imaginar algunhas das desvantaxes. O lado bo é que tivemos sorte de que o tempo foi moi bo. Vimos golfiños, vimos amenceres, solpores e vimos como saía e se poñía a lúa. Cando chegamos a Coruña, pasámonos o día paseando pola cidade e despois dividímonos en pequenos grupos e fixemos os nosos camiños de Santiago propios. Debo decir que ao empezar a andar ás 7 da mañá, as vistas do amencer eran fantásticas e saquei moitas fotos increíbles mentres camiñaba nese momento. Chegamos a Santiago un pouco antes da festa da Ascensión e preparino todo para que a miña muller estivese comigo durante a festa para que puidese gozala comigo. Durante a camiñada coñecín 3 ou 4 ou 5 galegos de Santiago que nunca fixeron o camiño e entendo que o camiño crea unha carga para a xente de Santiago. Dixéronme que, de todas as persoas que viven aquí, só un 30% son galegos e o 70% restante son de fora, e entendo a presión que iso provoca. Pero gustaríame decir que non sei se o camiño podría existir en calquera outro país que non fose España. A xente de España é tan amable e amigable e fannos sentir benvidos. Mesmo se nunca fixeches o camiño, o que facedes por nós é fantástico. E gustaríame agradecérvolo moitísimo. E o ano que ven vou tentar facer o camiño das festas, así que vou tentar atopar onde están as festas nos povos e ir de festa en festa. Non importa non chegar a Santiago, pero ese é o plan. Non é fácil. Todo o mundo saen ampolas e acaban co corpo dorido. Pero non podo pensar en ningún sitio no que estivese máis cómodo do que estiven mentres estaba no camiño. O espírito de compañerismo é xeneal. O carácter amigable da xente de España que nos coidaban é xeneal. As vistas, as paisaxes para min, que veño de Escocia, son incríveis. Galicia, especialmente, é unha rexión incrível. E a naturaleza, e o tempo, e a xente. Espero poder seguir andando. Moitas grazas. Biblioteca Humana do Camiño de Santiago. Un programa de Acude Rural, subvencionado polo Plan Xacobeo da Xunta de Galicia.